levan sobre 3 meses de celebración o deportivismo, a Coruña e moita parte de Galicia e de moitos sitios de España e do mundo inteiro. Hai moita xente por aí polo mundo. Estamos acordando agora xente de República Dominicana ou de Estados Unidos ou de México, moi aficionados ao fútbol e ao Deportivo da Coruña. E hoxe día moitas ganas de que estuveran aquí. Están listos, non? Sí. Vale, veña, vamos alá. Hoxe veñen a pintar a mona a Land Rover, Miguel Loureiro e Diego Villares. No, pero espera, non te sentes que hai que enseñar, quero ver os looks ainda, ven para cá, ven para cá, ven para cá. Ven para cá. Que tal, como estades? Ben, acabando celebracións. Primeiro, gracias por estar aquí. Nada, hombre, un placer. Porque, claro, moita celebración de Nuestro Señor. Segundo, eu outro día, o lunes e o martes, non sei por que se me foi a miña cabeza que estuve dicindo seguido, vai vir Miguel Loureiro, capitán do Deportivo. Dixen ou non? Dixecho. E hoxe está aquí o capitán, eu xa lle dixen ou polo tamén menos que outros tiña capitáns, que poñer as pilas. que é Diego Villares. Bueno, que tal? Como estades? Ben, eso que che decía, acabando de celebrar que foi unha... Acabando de celebrar, Sí, ese é boa, No, xa recuperar. Acabando de Xa celebrar. rematamos de todo. Tú eres de Vilalba. Eu son de Vilalba, sí. En Vilalba, canto eres moi novo. Tú debes ter 20 moito. 25, 26. Ojalá, Ser pero unha cana, cuidado, cuidado. Algúna que outra, 28, 28. 29, 29. de momento para 30, Vale. E tú te acordas en Vilalba a discoteca Troco? Sí, a ver. Quen dixo sí por aí? Unha señora de 90 anos dixo sí. Como que prima? Quen? Esta señora é prima? É prima de teu pai? Non sei, pregúntale a meu pai. Espera, pero tú sabías que viña esta señora? No. Ah, vale. A ver, céntrense. Prima... Meu abuelo, sí. Espera, trae el micrófono porque esto es un follón. ¿Cómo? ¿Ustedes dónde son? De Moimenta. Bueno, Moimenta é... Sí, cerca de... Moimenta había discoteca Hermo. Hai. Ainda hai discoteca? Hai. Eu fui de Samarugo, prima carnal do abuelo dese chaval. Que como se chamaba o abuelo de Darío. de Diego? Darío. Era Teu abuelo Darío? Efectivamente. E eran de Moimenta? No, eran de Samarugo. Seguro? Moi ben. Sí, señor. Vale. Que boa temporada fixo o chaval, verdad? Na portería aí parando todos os balóns, Sentade por aí, sentade por aí. Eu non está logo. No, tú non te acordas da discoteca Troco, non te acordas? Sí, algo sí. No, Sí, sobre era unha todo... discoteca que había no hotel Villamartín, Villamartín. sí. Había unha discoteca cos domingos sorteaban un coche. Deso no, pero de algún que outro baile do Racing Vilalbés que celebraban aí. Sí, Pero porque do Vilalbés. Tú xogaste no Vilalbés? Sí, toda a miña vida. Eu acordame do Vilalbés xogando ali contra o Xovelago, que son de Xove, ali contra o Xovelago. En Cerceda hai discotecas? Poucas. A mal unha verá, Miguel. Queda pouca cousa xa. É que eu acordo antes, hai moitos anos, vos non vos acordades, que os futbolistas iban ás discotecas. Antes sí, ahora nada, Antes. No, ahora non. Ahora non. Ahora non. Acórdome dun tal Diego Tristán. Bueno, era outra época. Sí, outras Era épocas outro distintas. Bueno, vamos a centrarnos. Eu tuve a oportunidade de estar o domingo na Coruña. Buah, eu en mi vida vin cousa igual, As imaxes de... Bueno, non sei, vos viríadelo en fotos. As imaxes da xente antes do partido, fora. Eu non sei cantos miles de personas... Cando chegaste no autobús xa. Sí. Sí, eu creo, que foi aí onde máis o vivimos, foi no propio autobús previo ao partido. No autobús, cando chegou o autobús sí, ao partido. Sí, porque era donde mellor se vía. Sí. Foi unha animalada, verdad. Estaba petado de xente. Sí. E acabou o partido e aínda fostes a... A Catro Camiños. Aí está a invasión do campo, A ver como quedou o campo para mañá.
Bueno, ben, dixeron que estaban traballando a tope, que o deixaran espectacular. Vos que era visto que iban a invadir o campo, non? A ver, Vos si falaba do tema ou non? algo puidemos comentar, aí, sobre todo durante o partido, que se podía escoitar a xente cantando. Vale, vamos facer unha cousa. O ascenso foi o domingo pasado. Este domingo non, o anterior. Bien, traedme unha pizarra, por favor, Paqui. A ver se sodes capaces de acordarvos entre os dous todo o que levades feito desde Valladolid. Porque eu creo que foi espectacular. Vamos a ver. Vos viaxastes a Valladolid o sábado. Sábado, Bueno, sí. Efectivamente. Sábado fostes a Valladolid, non? Sí, Bien. Partido, domingo, sí. non? Partido, Valladolid. Acaba o partido, que facedes? Acaba o partido en Valladolid a que hora? Ás 8? 8:15, 8:30. Que facedes? Celebralo. Celebrar. Como Pero ali, Sí. ali en Valladolid. Un pouco aí no campo, coas Vale. familias fora e coa xente que se desplazou a Valladolid. E despois colledes ese autobús para Coruña. A que hora? Ás 10:30, vamos poñer. Ás 10:30 da noite. Eu diría que ás 11. Mira, Ás 11, vamos veña. dar, Ás 11 do domingo, Sí. bus a Coruña. Vale, chegades a Coruña, Como podemos, sí. como pudemos, non me... tarde, Pero a que hora chegastes? moi tarde. 3:30 da mañá? 4 menos sí. cuarto. 4 da mañá? Sí, casi ás 4. Chegades ás 4 da mañá e pa onde vades? A Fanzón, Fanzón. que había aí no parking do estadio. E había xente ás 4 da mañá? Moita. Aguantou, Mira, aí aguantou está. todo. Me cago en Eso, Dios. o do cabaliño foi ás 4 da mañá? Non sei quen é ese. Eso é na Fanzón fora de Riazor, non? E é ás 4 da mañá, non? Vale. Hai que decir que a xente aguantou aí e que é unha tromba de agua, creo, antes Sí. importante, e aguantou todo o mundo aí. Vale, sí. hasta que hora? Hostia. Hasta Aí estaríamos Tes confusión. 1 hora e media, estaríamos por aí. aí. Pero daí a onde fostes? Por aí. Xa pasou. Veña, vamos poñer que vos deitastes ás 6. Buah. No, porque eu vin imaxes de xente de día. És optimista. Sí, é que ás 6 casi era día xa. Ahora, 9 da mañá, pa cama. sí, ponte Veña, aí. por aí. Ah, no. 9 da mañá, cama. Ojo, Desde que acaba o partido ás 8:30 en Valladolid. 9 da mañá, cama. Isto, lunes. Vale, o lunes que facedes? Entrenaste o lunes? No, hostia. Fostes ao Concello. Veres No, pola tarde. eso pola tarde. E pola mañá, dormir. No. Ás 12 estábamos en Riazor para facer diversos actos que Da tuvemos. Diputación. A banca primeiro. Hostia, son banca, antes, son banca, antes. banca, é verdade. Buah, eu xa tô... A banca é estrella pola mañá. Claro, vos tedes que ter as Mira, nóminas. aí estamos en a banca, ves? Sí. Sí, é Digo eu, certo, certo. vos tedes que ter as nóminas en a banca, claro. Sí. Quer decir, Que remedio, non? non sei. Digo eu, Hai que tirar pola casa. Recoméndanos eso. como isto sí que eu non me entero moito desto. Como cobra, non digo cantidades, pero como cobra un futbolista profesional? Quer decir, cobra a principio de ano e final, como cobran os futbolistas? O resto non sei, nós é a mensual. Ao mes. Ao mes, Tú cobras ao mes un salario. O sea, un futbolista ten unha ficha, ponlle... Depende moito dos equipos, Aquí Ah, sí? ao mes, sí. Pero o que eu sei, por non Noutros falar é- de vos. no- Mbappé, gana... Canto gana Mbappé? Igual. Moito. Más que nós. Canto ganará? 20 millóns ao ano? Por aí. Ou máis. Máis? sí. Máis de 20? Sí. Vale. Entón, Mbappé se gana 20 millóns ao ano, como ellos pagan? No, eu creo que é ao final, non? Unha Sí, ficha ao ou final. do- A maioría ao final de temporada, durante diciembre, final de temporada. Durante o ano pagarán algo, pero non tanto. Pero terá que pagar a luz, o teléfono... Sí, eu penso que non lle dá, Non sei se terá problema. Pero no vosso caso e de moitos futbolistas é como que ten unha nómina Sí. mensual, non? Vale. Falando da banca, vistes unha foto do presidente de Escotet cunha gorra Sí, de Mazaricos, non? co escudo de Mazarico? Sí, vino onte. Sí, Viste esa foto? Eu tamén a vi, Temos a imaxe, compañeiro. Hai unha foto do presidente, creo que é o mismo día este domingo. Aí está. Aí está. Cunha gorra e aí ten ese logo verde, ese é o escudo de Mazaricos, do Concello de Mazaricos. A ver se
Sabedes de que é? Por qué? Non, eu tampouco entendín. A ver se vai comprar mazaricos. Igual sí. A mí chamou a atención moito. A ver, seguro que ten unha explicación, pero... Sí, pode ser. Igual vai comprar mazaricos e plantalle kiwis. Vale, entón, deitádevos ás 9, pero ás 12 do lunes xa tedes que estar en Riazor para varios actos hasta, correxídeme, ata que pola tarde xa tedes a recepción no Concello. Estamos a luns aínda, non? A 7 no Ás Concello, 7. creo, sí. 7 Concello. 7 ou 7:30, pero quedamos ás 7, sí. Había resacas? No. Non. Había de todo. O sea, o lunes non se entrenou. No, Bien. Martes? tampouco se entrenou. Tampouco. O martes foi cando fostes á xunta? Sí, Diputación. Wow, martes pola mañá que hora? Martes, Ás pola mañá ás 10 na Diputación, non? Por aí. Antes a Diputación. Sí. Destes un recorrido como cando morreu a reina de Inglaterra que lle deron a, lle deron a volta. Parecido. O sea, Deputación e Xunta. Xunta. Bueno, pero o martes xa está. Non? Fixestes algo máis o martes? Non sei, non me acordo. Non, eu penso que non. Vale, o miércoles sí que se entrenou. Non. Non, tampouco se entrenou. Bueno, a ver, vos xa ascendeste. Claro. Bien. O miércoles que houbo? Non houbo unha cena así de todos vos, xuntos? Eso o jueves. Eso jueves. Pero o miércoles non vos acordades? No. Miércoles era descanso. Miércoles era, sí, Foi descanso para foi todos. descanso. Dormiste. Descanso, peluquería, non? Este ano non houbo todo peinado. No, algúns fixeron trenzas, outros teñiron, pero... Bueno, Mella... O de sempre. Mella non está ben, entón, claro. E meteulle color. Vale. Miércoles, descanso. Sí. Xoves, fixestes unha comida, unha cena. Xoves entrenamos. Entrenamos. Internastes os xoves, eh? Sí. Acordousenos. Xa non vos acordaba de... Vale. Xoves, pola mañá? No, pola tarde. Pola mañá... Pola mañá descanso tamén, sí, E sí. fixestes cena ou que? É cena. Vaya, pues tío. Cena, sí, sí. Vale. Adestramento e cena os xoves. E o venres? Aí normalidade xa. Sí. O venres xa normal. Entrenamiento, sí. Sábado, normal? Tamén Vale. entrenamiento. Domingo, partido? Vale. Antes do partido? Foi normal, antes do partido? Antes do... Sí, Este domingo. fomos Seriedade, ao seriedade hotel, absoluta. concentrámonos un cachiño antes e... E o domingo acabou o partido, invasión de campo, tal. Salistes do campo a que hora? A que hora salistes do campo de Riazor no autobús? Boa pregunta tamén. Eso día ser 10 da noite ou No, máis. no, Máis, máis tarde. era máis tarde, sí. 11 por aí, eu creo. Sí, pois tuvemos E que comedes cando é así? o que hai por aí. Porque o que claro, se acabas o pode. partido, non fostes cenar, que comedes? Nada, o que trincamos Que por había ali, por o que ali, nos deron, o que pinchamos un poquinho por ali. Unhas un pouco empanada. Vale, e fostes para 4 camiños que se foi brutal, non? Sí, estuvo Sí, bueno, a verdade que tamén estuvo unha moi pasada, chulo. un montón Porque de había xente. moita xente de 4 camiños e iso xa era unha hora tamén do domingo. Sí, claro, tarde tamén. Acabastes en 4 camiños, aí sí pa a cama, non? No, aí. Tampouco. Pero 4 Aí. camiños acabou ás 3 da mañá. Algo antes. Antes. As dúas? Antes, unha e media ou por Sí, aí, eu creo. unha media dúas. E pa onde fostes despois de 4 camiños? Pois Por foi. aí. Por aí. Aí, por aí. efectivamente, sí. Por aí. Eso foi o domingo. E o lunes estuvaste salvo o lunes. Hai na Voz de Galicia, verdad? Voz de Galicia. Fostes a Voz de Galicia o lunes e houbo cena o lunes. E cena outra vez. Foi o cena o presidente. Que vos dixo o presidente? O que nos xera xa toda a semana. Cabrón, digo algo que vos dixo o presidente. Nada, que enhoraboa, que estaba moi agradecido e que para a temporada que ven máis é mellor. Cando... Estaba moi contento, non? Pois ahora, Miguel, que vos sabedes xa... Estades de vacacións? Sí. Estades de vacacións Ahora xa? sí, ahora sí. Vale, e sabedes hasta cando estades de vacacións ou non? Hasta o 6 de julio. Ostras, eso sí que o sabes, Telo. Ostras, un mes de vacacións, Sí, sí. É o normal ter un mes de vacacións. Menos. Como É todo o moito, mundo, non? como todo o mundo. Un mes de vacacións... Bueno, sí, te razón. As vacacións cóbranse, ou? Cobran. Tamén. Vale, o sea que volvedes sobre o 6 de julio. E que facedes? Vos que tedes planes de vacacións, que facedes? Sí, bueno, eu que un pouco como todo o mundo, primeiro descansar, desconectar na casa ca familia, e despois, pois, Vos vivides na Coruña, os dous?
Eu sí... Eu vivo en Cerceda Tú ahora. vives en Cerceda? Bueno, está cerca, non? Sí, estou Vas a cerca de entrenar todos os Abegondo. días. Sí, estou cómodo. Tú é o primer ano que está o Depor, non? Chugaste esta Sí, temporada? Tú sí. estabas en Huesca, podes ser? Estaba en Huesca os últimos 2 anos. Huesca tamén que... Ben, non sei ben, Ben, joder, ben. Pero Huesca... Home, moi non é frío, como non é como isto, pero ben. Ben. Tratáronme ben ali. E tú xa levas tú 200 partidos, fixeche, co... Ahora hai pouco, non? Sí, fai 203. Levas 200. Temos que facer varias cousas. Todo o mundo me dixo, todo o mundo me rompeu a cabeza pola mañá. Eu son aficionado, pero non estou moi posto de fútbol, son aficionado, pero... Todo o mundo preguntando, pregúntalle se sigue Jeremai, pregúntalle se sigue Jeremai. Digo, eu que saberán eles se sigue Jeremai ou se non sigue Jeremai, estarán mirando do seu, así, non? Sí. En principio sí, claro. E dixen eu, todo o mundo, pregúntalle se sigue Jeremai po ano, eu non lle vou preguntar. Bueno, o chaval, é un chaval, non, Jeremai, é un chaval, non? Sí. Enamorou a afición tamén, A ver, normal. Que hai moitos moi queridos, Sí, pero Jeremai é un dos máis queridos, non? un xogador diferente, E a normal. xente non lle gusta que se vai, a xente, verdad, que... Pero bueno, oye, como a todo. Non, está claro, a ver, sempre lle máis os da casa, pois sempre che gusta que queden. E que vos dixo? Pouco, non dixo moito, verdad, é un home de poucas Sí, palabras. é tímido, eu falei unha vez con ele, é tímido, Sí, é máis reservado que nós. Pero estará con vos po ano, non? Dixo vos, Eu creo que dixo vos, vémonos po día 6 ou dixo xa nos veremos? Que che diga aquí, Miguel, que Oye, por certo, que cando foi? Aí atrás falamos cun rapaz que creo que está no público, que é un rapaz que se chama José, non, José Puga. Non sei se oíste falar del. Oíste falar del? Sabe todos os resultados do Deportivo, todos. Desde o 2000, os últimos 15 anos. Todos. Quen marcou, a que hora marcou, que tempo facía ese día. Vete para aquí, José, vete para aquí, dale un aplauso, vete para acá. Séntate por aí, José. Procédelo. Non personalmente, pero sí... De ver algún vídeo. Efectivamente. Como era, José? Tú que sabes? Desde cando? Dende a 11-12. Buah, desde a temporada 11-12. O sea, hai 15 anos, máis de 15 anos. Todos os resultados de Liga, de primeira, de segunda, de primeira ref e de segunda ref. Aí non chegamos, Vale. por sorte. Vale. Boa. Que lle podo preguntar? Sí. E eles non se acordan. De algún Eles sitio. poden preguntar, pero non se acordan. A ver, Salvo que un partido que marcaron. teñades na cabeza por aí. Un partido que teñades na cabeza. Pero Dunha ten temporada que ser así, algo... caixa tempo. Si non vai non saber moi fácil. Tápate pouco, yo comprei moito. No. A ver, a que Vou temporada te preguntar vas? A que temporada te algún que vas? estuver eu, que eu do resto... Veña, a que Vale. temporada? 20-21, Temporada 2021. Para jodida, Donde fora? En que categoría? Foi 2021? Bueno, segunda B. segunda B, Aún non era a sí. primeira ref. Vale, 2021, temporada Que 2021. debutaches contra o Coruxo. efectivamente, mira... Ah, tú Non debutaste se contra o escapa Coruxo? nada, Sí. Vale, vale. 2021. Depor Langreo, Deportivo Langreo, en Riazor. en Riazor. Pero esa foi o día que nos salvamos. ¿No? ¿O no? No, Depor Langreo, eso é segunda fase xa. Claro. O día que nos salvamos. No, pero salvamos. Nos salvamos, bueno, nos salvamos, me refiro en plan de vale, que non sí. vais a... Entendes? Sí. Sí, de por a ganar o Riazor, sí, isto foi 5-0, ¿no? Efectivamente, sí. Goles de... Goles... A ver, todos non sei, pero marcou Adri Castro ese día, acórdome. Marcou Borja Granero de cabeza. Tú acordaste que marcou? Non, non. Creo que Miku fixo un hat-trick, penso. Sí, o sea, esos dous e Miku hat-trick, creo. Creo que marcou Celso Borges de falta,
Ah, carallo, sí. Sí, nada, comimos hat-trick de micos. Aquí o máis curioso, José, é que non é que se acorde porque teña memoria, é porque o ten metido dentro. Perfectamente, sí. Claro, tú como estarás despois do ascenso, non? Carai, non sei que a felicidade, pero levo 10 días moi contento. Como a eles. Moitas grazas, sí. Igual que no. Igual que eles indo por aí a algún sitio, non? Foi a de Dios. De todas maneiras, dicía eu antes, a afición do Deportivo é algo, a mí me flipa cada vez que vou a Coruña, é impresionante. Xa cando estaba en primeira ref, había veces que había 20.000, casi. Sí, cerca de 20.000 moitas persoas no máis campo. máis dunha xa en primeira ref tuvemos ambientes que de outras categorías. Vale, Miguel, tú acordas de algún partido para preguntarlle? Pois eu voulle preguntar un que xoguei eu no 2018 contra o Depor, Córdoba Depor. Estando tú no Córdoba? Eu no Córdoba. 2018 Córdoba Depor. A ver, Sabes, cuidado, sí. espera, cuidado que eu Xa sei. sei, eu creo que sei o nome. 18-19. 18-19. Eu creo Pero que sei. onde, en Córdoba ou en Coruña? Cal queres? No, Correste os dous? O que xogaches ti? Xoguei os dous. Ah, sí. No, a ver, acórdame dos dous. Eu creo que sei O o de nome, Córdoba. do estadio do Córdoba, flipa. E non sei por que eu sei. É o estadio do Arcángel. Sí. Eu non sei onde eu esa... Non sei onde escoitei eu esa movida. Na radio escoitaría. Estadio do Arcángel. Sí. Nuevo Arcángel. Novo Arcángel, vale. Bahrein Victorious, Nuevo Arcángel, ahora, cuidado. Vale. Córdoba Deportivo, que temporada dixeche? Córdoba Deportivo? 18-19. 18-19. Sí. Marcou... Non sabía, marcou unos Pio Bacari no último minuto, pode ser? Non me acordo. O sea, no, 100%. Sei que empatamos algúns, pero non me acordo. En a volta foi o día que fomos a partido da temporada. playoff, que gañamos 2-0 e marcou Borja Valle e Pedro Sánchez. 100%. Impresionante. Venancio, temos unha conexión, témola preparada. Non sei se vos lo comentaron, pero querían facer unha cousa chula, aproveitando, bueno, o éxito do voso, do equipo e do deportivismo e de toda a afición e de todo o país. Queríamos aproveitar para facer unha cousa bonita, que era saudar a un xogador da Unión Deportiva Ourense que acaban de ascender á primeira ref e darlles un cariño. Creo que está do outro lado Osián. Moi boa noite. Hola, buenas, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Moi boa noite, Osián. Muy boas, ¿cómo estamos? Que tal, chaval? Como estás? ¿Qué tal? Pues aquí andamos, recuperándonos aínda. Bueno, tamén fostes a algún sitio, que? Movémonos por algún sitio, sí. Mira, a Unión Deportiva Ourense ascendeu este fin de semana, non? Sí, o domingo ascendimos en Cuenca. Pasa que vos ascendeste a primeira vez, pero cantos ascensos levades vos? Levamos xa, pues, de terceira regional, 7 ascensos. Bueno, 8 que un ano descendeuse e tuvese que volver a ascender. Pero agora Así levades, que 7 este é o segundo consecutivo. Sí, segundo consecutivo, sí. É mérito, non? Moito. Unión Deportiva, Porque ascender ben non sabedes vos, non é... No. Quer decir, ni siquiera de segunda ref é fácil. No, todo, ao final todas as divisións son complicadas. Ascender leva moito traballo detrás. Contalle aí que se vai esperar, que se vai encontrar na primeira ref. Porque parece que é unha categoría así como menor e tal, pero... No, competitividade ao máximo. A verdad é unha categoría moi chula para competir e para vivila desde dentro. Osián, vaya festa que montastes aí en Ourense, non? Estas imaxes son de hoxe ou son de onte? Son de onte. Nada, foi unha locura, mira, toda a Praza Maior chea de xente, verdad que é unha maravilla a afección que temos. Tamén estás un pouco tocado da garganta, non? Un pouco jodido, sí. Pero merece a pena, non? Vaya festa, non? Merece, sí, ainda non acabou, pero bueno, pouco a pouco. Oye, pois, enhoraboa a todo Ourense, a toda a afición da Unión Deportiva Ourense. Un pico grande, Osián. Moitas gracias. Vale, o ano que ven, que? O ano que ven? Cuidado, primeira división, hai que defender a Vinicius. Dixencho outro día, non, Luz? A Mbappé. A Mbappé. Dixenche a Mbappé ou dixenche a Vinicius? Ah, bueno. No, ti dixécheme a Vinicius, pero outro Porque día... tú xogas no centro da defensa ou nun lado? Bueno, xogo, depende, onde me poñan, non hai que Pero protestar. que é máis fácil que che toque, Vinicius ou Mbappé? Bueno, por onde xoguei o último ano, Mbappé, diríache.
porque Isso é xoguei máis de central que de lateral, pero... Vale, e a ti que che vai tocar? A min o resto. Es que veñan polo medio, listo. Vale. Nada, que se queredes darlle gracias á afición, bueno, agora tedes a oportunidade. Bueno, porque eu dixeno antes, agora están vendo toda Galicia, pero sobre todo moita xente que eu sei que hai moitas peñas deportivistas en Estados Unidos, en México, en República Dominicana, en Francia, en todo o mundo. Eu tuve a sorte de andar en moitos sitios e en casi todos os sitios había peñas deportivistas que ven os partidos ali, están vendo os partidos, vamos, a mesma emoción como estuveran aquí. Sí, bueno, eu creo que xa o dixemos estes días, reiterar sobre todo moitísimas gracias polo apoio xa non este ano, xa non só a xente que ven ao estadio a apoiarnos, senón todos os anos que levamos, falamos antes, segunda vez, primeira ref, a xente non deixou de vir ao estadio, non deixou de viaxar connosco, entón eso é de agradecer, como futbolista, pois é unha pasada vivilo desde dentro e non queda máis que dar as gracias a todo o mundo. Pois aí quedan, dar as gracias a toda a afición por todo o mundo. Olha, o que mola tamén é que o ano que ven vai se falar galego en primeira división, non? No vestuario. Ahora mesmo cantos galegos erades? Erades, non? Uns cuantos, non? Bueno, xogadores somos... Os outros dos, máis David... Cinco, non? Barcia, Mella, sí. Tío e Rubén López na primeira parte da temporada. Pois eso. Pero bueno, hai corpo técnico que é galego e intentamos tamén enseñar de fora un pouco. Vais a falar galego en primeira división, cando lle fagas unha entrada a Mbappé, dille, hecho que hai. Gracias, Miguel Oureiro, gracias, Diego Villares, gracias, José. Volvemos mañá. Gracias por estar aí. Chao.